Sabémolo todos, a mellor defensa é sempre a vacinación. En Galicia presumimos de líderes, temos un calendario completo e somos, ademais de vacinarnos cando toca, moi disciplinados. É unha infección pouco frecuente, pero polas súas consecuencias, a meninxite bacteriana é quizáis a máis grave. Falece 1 de cada 10 que sofre esta infección e ademais con unhas consecuencias moi graves aínda para os que son capaces de sobrevivir a ela. Ataca especialmente a bebés e adolescentes e a eles diríxese o maior esforzo vacinal. Una dosis sopla. Nese apartado, Galicia foi líder e pioneira. Os primeiros en vacinar frente ao pneumococo de forma sistemática nos nosos lactantes, despois frente ao meningococo B, despois frente ao meningococo ACWY, dende fai tempo. Galicia ten o calendario vacinal frente á meninxite máis completo do mundo. E xa está anunciada unha nova dose tamén pioneira, un reforzo contra o meningococo B que se poñerá aos 12 anos. Lo veo bien, todo lo que sea mejorar salud y que los niños estén protegidos. Y... Bueno, me parece estupendo todo lo que sea preventivo. Temos un calendario de vacinación completo. Pues mira, los 2, 4 y 12 meses le toca. Lo que me diga la pediatra y... E ademais somos de cumprilo. Temos as coberturas vacinais máis altas de todo o territorio nacional e tamén do mundo. E esa, di, é a mellor estrategia contra a meninxite.